Xa para rematar, gustaríame lembrar que esta Consellería buscou en cada momento a decisión máis beneficiosa para que todos os docentes para todos os docentes participantes no concurso. En primeiro termo, evitar a incertidume que suporía presentar un recurso e normalizar canto antes a situación. Unha vez, outros asentes o presentaron aplicar a resolución inicial do concurso mentras non fose executiva e finalmente non o será a sentenza do sulgado número 2 do contencioso administrativo de Santiago de Compostela que o anulaba parcialmente.